Veña, vamos alá. Nada, moi bo día a todas e a todos. Imos a dar logo comenzo a esta rolda de prensa que, como cada semana, permítenos dar conta dos acordos de Xunta de Goberno dos venres e porme a voso dispor para calquer cuestión sobre os mesmos ou sobre outras cuestións de carácter local, nacional ou internacional. Entón, empezamos cos asuntos da orde do día, por manter a tradición. Home, Rosa, eu quería agardar 5 minutos. De feito, iba a mandar un saúdo polo streaming, porque dixeronme que seguramente estarías na redacción mirando. Entón, empezamos logo cos asuntos da orde do día. Os primeiros asuntos teñen que ver todos con espazos cidadáns, dereito á vivenda e con licencias. Non hai unha licencia para execución dunha terraza unha vivenda unifamiliar en Moas de Abaixo, tamén para reestruturar e reformar o interior dunha planta primeira e segunda dun inmoble na Rúa Calderería, tamén para executar as obras de reforma interior de planta terceira tamén na Rúa Calderería, o mesmo número. Hai unha licencia para obras de reforma e reconstrucción dun anexo para ampliación de restaurante no lugar da Ponte Sionlla e para a instalación dun ascensor na Rúa Varsovia. Hai tamén unha licencia para cambio de uso dunha planta baixo cuberta dun inmoble na Rúa do Vilar, unha licencia para a instalación dun elevador na Rúa Celso Emilio e unha licencia para a instalación de outro ascensor na avenida de Salamanca. Hai unha licencia para a rehabilitación de plantas primeira, segunda e terceira nun inmoble situado na Rúa do Vilar e con isto remataríamos o apartado de licencias. Como ven sendo habitual e previa autorización da Xunta, ratifícase a ampliación do horario de peche nunha hora solicitado pola Asociación de Hostalería de Compostela entre o 20 de decembro e o 6 de xaneiro polas festas do Nadal. E entre o punto 12 e o 61 son todos plusvalías e exencións fiscais que figuran recollidas nas ordenanzas diversas municipais. Hai logo tamén os beneficios fiscais tanto no imposto do lixo como sobre o incremento do valor dos terreos de natureza urbana, propostas de María Rozas que estarían casi no apartado anterior. Hai tamén unha exención por ser inmobles destinados a culto dunha congregación relixiosa que o nome que hai figura, Instituto de Hermanos das Escolas Cristianas de Valladolid. Hai tamén unha rectificación dun acordo de outubro de 2015 por falta dunha referencia catastral, unha cuestión formal, non de fondo. Recoñecementos extrajudiciais tanto de 2 meses a Sermasa pola escola infantil de Salgueiriños cando estivo sin contrato previa regularización contractual, como por 3 concertos do Apóstolo, non porque non houbera adxudicación, que sí que había, sino porque os contratos asinados non cumplían co procedemento marcado por intervención. E logo temos tamén unha aceptación dunha concesión dunha subvención da Xunta para a contratación temporal de desempregados vencellados a risga correspondente ao exercicio 2018, unha segunda resolución. Xa hai unha serie de compañeros e compañeras traballando no Concello por esta vía, son contratos de 7 meses, en este caso a concesión nesta segunda resolución tamén por 7 meses, 4 traballadores, unha persoa para atención ao público e 3 para a cuadrilla de obras por un valor de 34.000 euros. Hai tamén a dación de contas dunha xustificación dunha subvención da Xunta para programas de inclusión social, en este caso de traballos coa poboación xitana, inmigrantes e outras persoas en risco de exclusión por 98.000 euros do período 2017-2018. E hai tamén unha xustificación dun financiamento concedido pola Xunta de Galicia para o funcionamento dos servicios sociais comunitarios do ano 2017 por 110.000 euros. Logo, hai unha proposta nas relacións de urxencia de alcaldía relativa á contratación por incolsa dunha operación de tesorería como cada ano.
para a liquidez, aprobada no Consello de Administración, onde se aprobaron tamén os orzamentos da sociedade. Ten que pasar por Xunta de Goberno autorización e para 12 meses unha póliza de 670.000 euros por 12 meses. Apróbase tamén a proposta de María Rozas, da concelleira delegada de Administración, relativa á aprobación da oferta de emprego do Concello para 2018. Estamos a falar de 45 prazas que figuran nesta oferta de emprego. 10 son para promocións internas do Concello, 35 son para quenda libre, e de estas 35, 3 plazas son para diversidades funcionais, para que poidan optar persoas con diversidade funcional ou con discapacidade. Hai tamén unha modificación da relación de postos de traballo respecto ao Departamento de Brigada de Vías e Obras. Ten que ver que a xubilación da xefatura, o nivel que tiña, ningunha dos actuais membros da Brigada podía optar a esa xefatura, entón o que se fai é ampliar o nivel que se solicita para a xefatura da Brigada, para que poidan, de alguna maneira, vía concurso, concursar os diferentes traballadores da Brigada a esa xefatura. Hai a xustificación das subvencións concedidas para o deporte federado ao longo de todo o ano por 244.000 euros. E en materias de obras hai 3 novedades, 2 inicios de licitación e unha adxudicación. Hai 2 inicios de licitación. O primeiro é para contratar un expediente das obras de cuberta dunha pista polideportiva en Verdía, con un tipo de licitación de 150.000 euros, co IBE incluído, e que está vencellado tamén ao cofinanciamento dos plans da Diputación. E o segundo, que tamén está vencellado ao cofinanciamento dos plans da Diputación, é un expediente de inicio das obras de mellora de equipamentos deportivos e sociais na parroquia de Figueiras. Este ten un orzamento con IBE incluído de 292.000 euros. Ambos os 2 procesos, o que se inicia a contratación, que durará, pois eso, 2-3 meses, que soe ser o período medio para adxudicar a obra e poder iniciar os traballos. Hai unha adxudicación, xa coa licitación rematada, en este caso para a dotación dun equipamento de ocio en Lavacolla, vencellados orzamentos participativos, e un parque infantil por un valor de 58.000 euros, IBE engadido, que agora tocará asinar o contrato e executar nos vindeiros meses. Solicítase, como se fixo en anos anteriores, unha subvención á Diputación Provincial para o financiamento de actividades dentro dun evento, que é o Fairway 2019, un evento que vimos celebrando dende 2015 no Concello, 2015-2016, e que ten que ver que aposta en valor do camiño e toda a actividade comercial que está circunscrita ao camiño, tamén hosteleira, evidentemente, turística, e onde nos últimos anualidades gran parte do evento, un 80%, foi cofinanciado pola Diputación. O que facemos, previas conversas que a Diputación, é solicitar tamén ese cofinanciamento do 80% para poder realizar o evento no ano 2019. E tamén autorizouse en Xunta de Goberno a contratación de organización, o desenvolvemento de actuación dun dos concertos que se van a celebrar, creo que no día de mañán, que é o de Halloween, no Multiusos Fontes do Sar, e que ten que ver cas accións que desenvolve o Concello para dotar outra vez da actividade do multiusos e de grandes concertos. E a aportación aí municipal é de 40.000 euros para ese evento. E estas son as cuestións de Xunta de Goberno. Non sei se tes algunha dúbida sobre as mesmas, se queredes que vos explique algo. Se empezamos por aí, cando rematemos por aí, pois imos a asuntos locais e outros asuntos se queredes saber. Con este último punto, sí. de orden das ausentes. Sí. Un pouco tarde, non? A contratación de ese servizo. O concerto ese. Bueno, menos mal que non é o luns. Vamos a ver, os convenios están asinados, o que necesitábamos formalmente era a autorización do concerto. Bueno, é unha tradición nesta casa. É dicir, teñense autorizado concertos incluso das festas dende hai anos da Ascensión e do Apóstol un día antes ou no mesmo día con acordos de Xunta de Goberno. O ideal sería facelo antes. É certo que o convenio marco de colaboración para os concertos que se viñeron anunciando xa está tramitado, o que había que tomar conta da autorización en Xunta de Goberno e trouxose a esta, e menos mal que a esta e non a luz.
porque xa se tería celebrado. Pero hai moitos exemplos, sempre parece ser que con esas autorizacións esquecemos a tramitación formal e vai sempre os días antes. Estes últimos anos e xa de antes hai moita hemeroteca. Alguna cuestión máis sobre estas cousas que veño a anunciar? Non? Pois veña, empezamos con preguntas sobre temas locais, se queredes, e logo se hai alguna outra pregunta sobre temas nacionais e internacionais. Quería preguntarle por unha comparecencia que tivo agora o concelleiro Rubén Cela, falou da hora. Dicía que cree que nuns días se vai confirmar a indemnización á empresa Doal, 600.000 euros que van ter que pagar finalmente os veciños, dicía él. Tamén comentaba que cree que é grave que a estas alturas sigamos en novo depósito municipal e insiste en que se vai ampliar agora a outros barrios da cidade, aínda que probablemente non se faga antes das eleccións municipais. Sorprendeume moito esa comparecencia. Non sei se é unha comparecencia baixo a síndrome da Ponte ou é que Rubén, que é unha persoa que eu, ao cal eu teño unha estima persoal, política, e lle recoñezo unha rigurosidade a hora de plantexar cuestións, está desorientado estes últimos meses antes de abandonar a corporación. E paso a explicar. Primeiro, porque se en algo vin a Rubén ao longo destes anos é non escandalizarse pola cantidad de sentencias firmes que fomos recibindo do pasado por cuantías millonarias e que afectaron pois ao Parque de Bombeiros de Salgueiriños, a outro tipo de sentencias que nos obrigaron a facer desembolsos que non estaban orzamentados e que ele marcaba dentro da normalidade da adopción de acordos e das reclamacións que pode haber nunha administración, non? Sorpréndeme que compareza para anunciar unha indemnización por dous motivos fundamentais, e vou intentar ser didáctico. O primeiro é porque o proceso todavía está en período de probas e de alegacións, non vai haber sentencia nos vindeiros días. Claro, diante desa comparecencia non me quedou outra que falar a asesoría xurídica, co cal a maiores de colocar o anuncio de maneira preventiva e non sei se de condicionar o que o proceso judicial exerce de pitoniso. E segundo, porque mistura as churras coas merinas, e me explico. Había un concelleiro da Corporación de Teo que decía que as churras cas meninas, pero non, as meninas non eran. E me explico. Este goberno ten unha responsabilidade que é o proceso de municipalización, e sobre o proceso de municipalización o Estado desistiu, o sector privado, que era Setes a Parking, desistiu, e queda un abogado individual que está reclamando contra o proceso de municipalización. Pero que esta reclamación de indemnización é por unha adxudicación do ano 2012. Que, como sabedes, foi unha adxudicación que se lle deu a Setes a Parking, e logo hubo unha sentencia dicindo que esa adxudicación fora incorrecta porque a finca de Setes a Parking non reunía os 3.000 metros e que se lle tiña que ter adxudicado a Doal. E este goberno municipal, no proceso de municipalización, paralizou o proceso de municipalización para darlle a Doal a posibilidade de que prestara o servicio, e Doal dixo que non estaba en condicións de prestalo, que cambiaran as condicións respecto ao 2012 e que prefería solicitar a indemnización. Entón, por que compareces a intentar imputar este goberno unha reclamación judicial e unha cuantía económica sobre unha adxudicación dun proceso de licitación do ano 2011-2012? Voulle preguntar personalmente cando o vexa, e sobre todo porque creo que ele estaba na mesa de contratación que adxudicou. Eu estou afeito a que os veciños e veciñas paguen os excesos dos vos xestores do pasado. Agora, que a min se me imputen rondas por responsabilidades que non temos, xa me parece o colmo. Entón, non entendo a comparecencia en ese sentido. E claro, a mí xurdironme moitas dúbidas. De feito, fixen a consulta e 10 minutos ao director da asesoría xurídica e reiteroume, se estamos no proceso de alegacións e de proba, a sentencia non vai ser unhos días. Outra cousa é que Rubén Cela este facendo de voceiro das pretensións de Doal. E respecto ao se ao final hai unha sentencia condenatoria, a sentencia e a reclamación é pola non adxudicación en 2011-2012.
Eu non entender se vale todo aquí a hora de intentar imputar responsabilidades, pois a mí resultoume sorprendente. Respecto a outro tipo de cuestións, eu sei que o BNG no seu momento fixe unha publicación que repartiu por todos os barrios dicindo que a municipalización iba a conlevar a aumento de zona azul. No que levamos de proceso de municipalización quedou demostrado que non só non conlevou o aumento da zona azul, senón que aumentaron zonas verdes para residentes e diminuíron as plazas da zona azul, que é unha das cuestións tamén que afectan directamente ao balance de contas. Entón, por que seguimos dicindo que vai vir o lobo? Se tantas veces decir que vai vir o lobo, a xente non lles vai creer. Diminuíron as plazas de zona azul, non sei en que cuantía, pero diminuíron. Ainda falamos outro día no Consello de Administración de Tusa, onde ele estaba. Polo tanto, agardemos que a asesoría xurídica consiga facer unha boa defensa de reclamación de Dual sobre un acordo de 2011-2012, sobre unha adxudicación onde Rubén Cela estaba na mesa de contratación. Agardemos que o feito de que o Concello intentara que Dual prestar o servicio en pleno proceso de remunicipalización sirva de semente para que o xuíz valore que Dual non tivo interés en prestar o servicio e que únicamente buscaba unha indemnización. Pero dito isto, resulta sorprendente que el compareza para falar diso. E no momento no que está o xuízo, eu non o entendo. Non sei se ten unha información errónea, se unha das partes, en este caso que demanda, lle deu unha información errónea, pero nin vai ser nos vindeiros días e sentencias porque todavía non finalizou o período de alegacións e de probas antes de que o xuíz se poña a deliberar e saque a sentencia. O mellor se escoita Rubén Cela delibera contra os intereses públicos. E que con amigos así, nas defensas xurídicas, non sei, é que estou moi sorprendido. Comentaba yo, Inés, estou moi sorprendido. Non é propio del. Bueno, está en execución, sabedes que unha parcela que tivo unha adxudicación anulada e que logo hubo que ir ao Consello Consultivo para anular o contrato, hubo unha adxudicación a unha empresa porque había unha parte que iba a ser para uso municipal e outra parte que vai ser para uso público e está vencellado a actividade comercial na Sionlla. Hubo un proceso no que o adxudicatario renunciou á obra, tivemos que acabar no Consello Consultivo e está adxudicado. É dicir, non sei que prazo de execución terá, pero cando remate a execución da obra, nuns meses, e se pode certificar, nos instalaremos aí o depósito. Está en vías de solución. Con fondos, a execución desa obra con fondos que son do sector privado. Sabedes que foi por un convenio no seu momento no que creo que o sector privado aportou cerca de 400.000 euros. Creo que eran 400.000 euros, Inés, non recordo ben, non? Creo que eran así, a aportación que fixo o sector privado. Máis preguntas? La caída estes días, con estes días e nos últimos meses tamén noutros, tamén foi edificios de losetas das fachadas, e o Concello está estudando a situación, vai requerir que se pagan as inspeccións técnicas, digo con carácter xeral. Eu creo que o enfoque da información que sae hoxe na edición da Voz, que se abre, bueno, coloca o foco na cuestión, non? Edificios embellentados que, ao mellor, non fixeron as revisións axeitadas, a pesar da obriga legal, e, evidentemente, comentarei no corresponsable con Jorge Duarte, que estes días está de ponte, e co director de área, para ver se hai algunha acción na que nos podamos, de alguma maneira, sensibilizar para que ese tipo de revisións poidan facerse, máis que nada, por unha cuestión tamén de seguridade pública e de seguridade viaria, non? Creo que a peza está orientada na problemática de que non se cumprimentou esas necesarias inspeccións e que hai edificios que xa con unha certa idade e que están a xerar puntualmente riscos que un día poden acabar en desgracias, evidentemente. Si, comentarei a raíz da peza a miña idea de comentalo para ver se o Concello fai algunha acción de sensibilización ou de notificación e intentar de alguma maneira facer política pública de prevención antes de lamentar feitos consumados. Que ten que levar control, se se pasan esas inspeccións ou non? Pois, se che son sincero, descoñezo o procedemento. O procedemento se o Concello ten que instar ou é unha cuestión na que as propias comunidades teñen unha responsabilidade de alguma maneira de facelas porque está así sinalado na
na lei, non? Ou a veces como pasa cas fincas sin limpar, que a pesar de que os propietarios teñen a obriga, o Concello, cando ten coñecemento da situación, pois notifica personalmente aos propietarios. Supoño que este será o caso que faremos diante destas situacións que se están a dar. Non sei a ese nivel se é preceptivo a notificación ou o propio marco xa regula para que as comunidades teñan que adoptar esos acordos. Non teño esa información. Máis cuestións? Outros asuntos? Moi ben. Vale. Estaba dicindo gracias pola ponte. Estaba esperando que sabía máis temas do ámbito local. Veña. A máis do ámbito local en cuestións políticas, parece que hai certa, ou polo menos definimos así, certa tregua no seu de María, un pouco como valora esa posibilidade de creer que estas discrepancias dos últimos días, ao final, na próxima semana, chegar hasta un punto de encontro que sea favorable para ese próximo período de votacións de primarias? Solo podo reiterarme no dito ao longo desta semana, non? Eu fixen un chamado luns a estar á altura das circunstancias e do momento, incluso social e político, incluso despois da chegada da extrema dereita ao Parlamento andaluz e do branqueo que algúns partidos están facendo destas opcións políticas. E nese sentido, sí que, bueno, incluso creo que adxetivei a situación de Marea como pouco edificante e fixen un chamado ao diálogo e a marcar un horizonte de votación, non? E parece ser que ese é o camiño. E eu, bueno, eu creo que é positivo que todas as sensibilidades entendan que este é o segundo espazo do país, que é un espazo alternativo ao Partido Popular e que máis alá de calquer debate político ou oposición ten de alguma maneira que primar a responsabilidade. Bueno, parece ser que as cousas van por ese camiño e eu en ese sentido tan só podo amosar máis que a miña satisfacción, porque a situación foi pouco edificante, pois o meu alivio. Confía en que se mantén esta situación a semana que ven ou que de novo? Bueno, os pasos que se poden dar é fundamentalmente que parece ser os que se están dando, non? De diálogo e de marcar un horizonte de votación. Non me vou anticipar a nada. Estou convencido de que vai haber un horizonte de votación próximamente e ese nivel, bueno, eso permitirá determinar cal vai ser o Consello das Mareas, as diferentes sensibilidades e a corresponsabilidade das partes. É o que agardo que aconteza. E respalda unha posible denuncia no caso de que as auditorías informáticas que se realicen determinen que houbo esas inxerencias en persoas concretas? Evidentemente non vou a facer unha posición, non? Eu creo que este é un espazo político, hai que dar as votacións con garantías, pero judicializar un espacio político sempre é unha mala situación, unha mala posición, non? De todas maneiras teño convencemento de que vai haber horizonte de votación e vai a quedar claro que o espazo ten garantías para que este se produza. Bueno, donas, non? E dous cabaleiros, teña unha boa ponte.